la Xunta también se relaciona de forma muy directa e imprescindible, necesaria, con los municipios. Alberto Varela, presidente de la Federación Galega de Municipios e Provincias. Boa tarde. Hola, boa tarde. Esa concordia da que falaba Alfonso Rueda ata agora existiu entre Xunta e FEGAMP? Ben, a concordia é unha cousa, as formas institucionais, por suposto, pois todos sabemos que representamos institucións, e esa cortesía institucional debe existir. Agora, o que sí esperamos, dende logo, é que a Xunta de Galicia, que é coñecedora de fai moito tempo das necesidades inmediatas que temos os concellos, que por fin neste mandato pois decida afrontala. Ímolas debullando nun anaquiño. Entendo claro que ese diálogo sí, pero debe traducirse en accións. Sí, por suposto, estamos sentados nunha mesa pois falando da necesidade de limitar as competencias que temos que afrontar cada un e cales son esos recursos, pero estas conversas son fruto de que durante moitos anos non se fixo nada pois para desenrolar ese pacto local afinado no seu día. E o que supón ao final é que as administracións locais teñamos que estar asumindo moitas cousas, pero sin os recursos. Ao final, os perxudicados somos os cidadáns. Esta mesma semana saía un informe publicado do Consello de Contas no que se decía que o 30% dos fondos que debería destinar a Xunta de Galicia aos concellos non se executaron. Estamos falando de cento e pico millóns. Eso non pode ser. Sobre todo cando levamos moito tempo demandando financiación, que se incorporen no Fondo de Cooperación Local, porque os concellos sabemos en que gastar eses recursos. Eso que non se pode perder, porque ao final os perxudicados son os cidadáns. En conxunto, que expectativas ten con este novo goberno de Alfonso Rueda? Espera unha liña continuista, que xa dixo máis ou menos que seguiría pola mesma senda? Ben, o actual presidente da Xunta evidentemente tiña responsabilidades no anterior goberno, era vicepresidente, incluso foi, non sei, na súa etapa, pois o tiña dentro das súas competencias o que corresponde ás administracións locais. Dende logo, pois non sería positivo para os concellos esa liña continuista da que falabas e ao que ao final se refire ás administracións locais, porque hai cousas que levamos advertindo durante moito tempo non poden esperar. Necesitamos asegurarnos unha maior financiación, necesitamos tamén unha administración que entenda que para adjudicar de competencias aos concellos, primeiro hai que falar con eles previamente e ver se están capacitados para poder desenrolarlas. E, por suposto, que a Xunta de Galicia asuma definitivamente as competencias que lle corresponden, porque non ten ningún sentido que os concellos teñamos algún tipo de gasto en materia sanitaria ou materia educativa, cando temos todos claro que esa competencia única e exclusiva da Xunta de Galicia. Ademais, hai áreas, servizos concretos sobre os que a FEGAM leva tempo reclamando máis recursos, como é o servizo de axuda no fogar. Agora mesmo, en que situación está? Ben, estamos nunha situación na que cada concello está cubrindo como pode, pero dunha maneira moi precaria. Levamos advertindo durante moito tempo tamén. É dicir, aquí ademais estamos reivindicando tanto o Estado como a comunidade autónoma, como a Xunta de Galicia. A Lei de Dependencia deixaba moi claro que era unha responsabilidade, unha competencia compartida 50-50 por Xunta de Estado. E a realidade é que as administracións que máis cartos poñemos en riba da mesa para o servizo de axuda no fogar somos as administracións locais, pero que hai concellos moi pequenos que están adicando 30% aproximadamente do seu orzamento solamente este servicio. Eso non é sostible no tempo. Entón, se queremos prestar un servicio de axuda no fogar, a dependencia, o recurso máis demandado polos galegos e galegas de unha maneira óptima e con calidade, é necesario sentarnos en unha mesa e que, por suposto, tanto Xunta como Estado asuman a parte de financiación que lles toca e non estén cargando os concellos. E hai uns días, a semana pasada, de feito, poñades o foco os concellos nas unidades municipais de atención á drogodependencia, as chamadas UMAD, porque o último convenio non convence. Primeiro, porque é unha competencia que a propia Xunta, nunha mesa tamén de diálogo na que estábamos sentados, acatando un mandato do Parlamento Galego, tiña que ter xa asumido ese servicio, estar incorporado ao Servicio Galego de Saúde, porque é un problema de saúde pública. E a realidade é que eles mesmos non cumpliron o seu calendario. Eso non pode ser. E se ainda por riba
se nos propón un convenio de financiación de peores condicións que a que tiñamos asinado, pois, dende logo, non é admisible a gota que colma o vaso para os concellos. De feito, creo que están en aras de ratificar ese convenio, pero de todas formas non podemos de perder de vista o objetivo final, que todo ese persoal, que moitos deles son profesionais sanitarios, pasen a incorporarse ao Servicio Galego de Saúde. Falando de competencias, a Xunta terá nesta nova etapa de goberno unha dirección de asuntos constitucionais, isto despois de 14 anos sen reclamar competencias. Debería as relacións cos municipios adquirir unha nova importancia, máis importancia? Ben, dende logo, hai cuestións que estamos reivindicando que van na liña na que ti estás falando, do que fala a Xunta de Galicia, pero que non son as cousas que nos parecen fundamentais e non está sucedendo ahora, ainda que teñamos mesas de diálogo, porque só fallaría que non tiveramos mesas de diálogo con as outras administracións, pero cuestións tan básicas sigue se estando en outras comunidades, como que previamente a aprobación dunha lei que ao final cargue de competencias ou lle corresponda xestionar aos concellos, que participemos dende o principio na confección dese borrador. Un exemplo claro foi a lei del ciclo de auga, que saiu sin consenso, ao final das administracións tivemos que facer alegacións, na que solamente se aceptou unha pequena parte. Si tivéramos ese diálogo todavía máis fluido, si participáramos dende o principio na elaboración, repito, non de todas as leis, pero sí polo menos las que nos vayan a corresponder xestionar os concellos, dende logo as cousas se farían moito mellor e as relacións serían tamén moito máis óptimas. Si mencionaba vostede esa necesidade de máis financiación, de executar os fondos que van adicados aos concellos, un 30%, mencionaba que quedarán sen executar. Nalgúnha ocasión tamén temos escoitado críticas ao reparto que fai a Xunta deses fondos. Vostede cree que hai partidismo nese reparto? Ben, é dicir, non é opinable, o que son datos, pois, dende logo, é unha queixa reiterada, pois, que a maior parte das subvencións con carácter finalista, pois, dende logo, van a concellos, pois, non sei si así de claro, pero dirixidos por o Partido Popular. Dende logo, unha reivindicación histórica da FEGAN, que creemos que o máis objetivo, pois é que todos esos fondos que van a vir aos concellos, pois que pasen a formar parte do Fondo de Cooperación Local, que o que se reparte entre os 313 concellos con criterios obxectivos como poboación ou extensión de cada un dos concellos. E o decimos en moitas ocasións, os concellos somos os que sabemos mellor que ninguén cales son as necesidades da nosa administración local. E así como aumentou a transferencia que recibimos por parte do Estado, estes anos non conseguimos o mesmo por parte da Xunta de Galicia. E se ademais sumamos a todo isto, que tal e como informaba o Consello de Contas, que de todas esas subvencións finalistas, o 30% quedan sin executar, dende logo, son recursos que se perden para os concellos, eso non pode ser, e ademais eliminaríamos esas certas suspicacias sobre a quen van destinados esos fondos. Así aseguraríamos que os 313 concellos recibimos esa financiación porque a necesitamos todos. Vostede estivo onte nese acto de toma de posesión de Alfonso Rueda como presidente da Xunta. Tivo ocasión, de trasladar algunha destas cuestións ou onte mandaba protocolo? Non, onte era un día protocolario na que o que correspondiera felicitar pois ao Partido Popular, en este caso o presidente da Xunta, polo respaldo dos galegos e as galegas. Era un día de celebración para as persoas que vai a tocar a responsabilidade de xestión da Xunta de Galicia, pero tempo teremos para trasladar personalmente cales son as necesidades de todos os concellos, aínda que xa saben, porque, como ben decíamos, pois evidentemente este goberno da Xunta de Galicia pois xa tivo responsabilidades de goberno e xa saben de primeira man cales son as necesidades dos concellos. E vai solicitar reunión formalmente nos vindeiros días? Sí, por suposto. A nosa obriga, pois, poder trasladarlle ao presidente da Xunta de Galicia cales son as necesidades dos concellos, aínda que xa sexa coñecedor, pero como todavía non están solucionadas, por suposto que llevamos a pedir esa reunión. Alberto Varela, presidente da FEGAMP e alcalde de Vilagarcía, graciñas como sempre por atendernos.
Nada, moitísimas gracias a todos vos.